A maleta viaxeira contra a violencia de xénero chegou á Biblioteca da Pobra. Con esta iniciativa impulsada pola Subdelegación do Goberno na Coruña, quérese concienciar e avanzar na igualdade. A Pobra do Caramiñal é a nova parada da maleta viaxeira contra a violencia de xénero, proxecto da Subdelegación do Goberno na Coruña que ten un obxectivo claro: achegar libros nos que se afondan na igualdade, feminismo e o empoderamento das mulleres para acercar estes temas á sociedade. Mavi chegou esta mañá á Biblioteca Municipal cunha escolma de obras e a subdelegada do Goberno na provincia, María Rivas, afondou na importancia deste proxecto que naceu no 2022. Tratando de levar todo tipo de textos escritos fundamentalmente por mulleres adicados a promover a reflexión, o debate, a concienciación en torno á igualdade e esos valores de loita contra a violencia de xénero. Fixémolo dunha maneira pequeniña, cunha maleta, cunha serie de publicacións, pensando un pouco eso, como decía, en fomentar a reflexión, especialmente naqueles concellos que moitas veces non teñen, pensamos ás veces que todos os concellos teñen de todo e non é certo. E a experiencia o que nos di é que na diversidade dos 93 concellos que forman parte desta provincia, hai moitos concellos que non dispoñen deste tipo de recursos que lles permitan facer actividades en torno ao ámbito da igualdade. Agora contan con 5 maletas viaxeiras e cada unha delas visita diferentes concellos e entidades. Teñen diferentes libros pensados para a xente moza, pero tamén para o público adulto. A idea é que os concellos con esta maleta desenvolvan todo tipo de actividades que lles permita tanto nos centros educativos, nas escolas infantiles, coas entidades, obradoiros de lectura, en fin, unha diversidade de actividades, tendo como recurso fundamental estos libros que van a permanecer aquí durante 3 meses. Ademais, cada un dos libros incorpora un código QR a través do cal se accede a moita documentación e bibliografía da Delegación do Goberno contra a violencia de xénero sobre o ámbito da loita contra a violencia de xénero. Incorpórase unha colaboración da ilustradora Rosa de Cabanas e unha nova forma de colaboración para tender fíos entre as mulleres da provincia. Aqueles concellos que teñen publicaciones específicas sobre historias de mulleres desas vilas, por exemplo, no caso de As Pontes ou no caso de Ortigueira, que xa o fixeron, nos donan esas publicacións para incorporar unha a cada maleta, de modo que esos libros tamén sirven para que noutros concellos da provincia coñezan a historia de mulleres doutras vilas moi preto de nós. Tamén incorporamos un pequeno diario de viaxe que serve tamén, ou a idea é para que hacer achegas, aportacións que nos permitan ir mellorando. A concelleira de Igualdade pobrense, Estefanía Ramos, destacou a importancia de contar con iniciativas como Mavi para dar visibilidade a esta problemática e sensibilizar a cidadanía. Moi salientable darlle o sitio que se merece á muller dentro da literatura. Por outra banda, xa o decía a subdelegada, toda a importancia que ten aínda a día de hoxe seguir sensibilizando e loitando contra a violencia de xénero, e todos sabemos que a violencia de xénero ao final é a punta do iceberg e temos que traballar dende a construción de unha sociedade máis feminista, máis igualitaria e terminar dunha vez por todas terminar coa violencia machista. Mentres que o alcalde da Pobra, José Carlos Vidal, agradeceu a implicación da subdelegación na loita contra a violencia de xénero. E sei, inda millor, como funciona esta biblioteca. Por iso estou seguro que estes libros van a ser moi usados, porque coñezo os usuarios desta biblioteca, sei que é un tema que preocupa moito e que, estou seguro que van a cumprir, digamos así, a súa función. E fíxose fincapé na necesidade de loitar contra a violencia machista dende diferentes perspectivas. Nesta provincia, neste momento, temos máis de 2.600 mulleres dentro do sistema Biogen de protección. Quere decir que hai 2.600 familias que para facer a súa vida con certa normalidade precisan de algún tipo de protección policial.
Creo que son 2.600 razóns para que dende as administracións fagamos todo o posible para, dende diferentes ópticas e perspectivas e dende a nosa capacidade, seguir traballando no ámbito da loita contra a violencia machista.